producción, qué música tan sofisticada de estos chicos de Postdata. ¿Qué tal, Martín Arufe? Hola, ¿qué tal? ¿Qué tal, Ismael Roales? Moi ben. E Jorge Álava. Buenas tardes. ¿Qué tal, chicos? ¿Qué tal estades? Pois moi ben. Sí? Moi ben, Sí. xa está. Xa está. Sí. Directos, estos chicos son concisos. Sí, hoxe vamos xa directos Ao grano. a sección. ¿Qué sección? A ver. ¿Qué A tedes? sección que é máis ben como unha nave de conocimiento a nosa sección, que vos sodes a nosa tripulación que sumerxese no descoñecido. No, te sigue. A ver. Sigue. Te estaba Vale. quedando, Isto é te perfecto. estaba quedando perfecto. Ni Pondal ni nada. Aquí está el Isma. O Isma. Madre. El Roales. A ver, hoxe imos falar dun ano bastante importante para todo o mundo, que é 1812. Milito, vale. Pero imos centrarnos máis na parte máis norte do mundo, Rusia concretamente. Bonito país. Moi grande. Moi gran país. Sofía. Rusia, guerra, problemas contra Napoleón. Ai, Napoleón. Tipo... Jodío, Sí. Tipo duro. Tiña as súas cousas. Sí, Sí. pero Napoleón. bueno, que agora nos cerdos non se poden chamar Napoleón. É Pero verdade. Eso xa o sabemos da semana pasada. sí, ¿Qué cosas aprendemos tan interesantes? Sí. semana pasada que ti estabas en París. Unha ciudad mar. Bueno, Efectivamente. vale. Entón, ¿qué pasa? Pois que Napoleón estaba expandindo o seu imperio, e obviamente cando queres expandirte, queres máis, e máis. Claro, é máis. E decidiu invadir Rusia. Mala idea, tío. Mala idea. Moi mal. Sí. Todos sabemos que invadir Rusia sempre acaba mal. Mal, moi Bastante É mal. moi grande. Pero o Imperio francés contaba con moitísimos aliados, contaba con Varsovia, con Italia, que recordemos que Italia por aquel entonces non era a Italia que coñecemos hoxe, que unificouse bastante máis tarde. Co Reino de Italia, co Reino de Nápoles, con Suiza, coa Confederación do Rin, bastantes aliados máis, e o Imperio ruso estaba completamente illado, el solo. Un compositor ruso, Pedro Tchaikovsky, O Pedro. O de toda a vida. fixo O grande. unha canción, a obertura de 1812, que narranos os acontecementos e a evolución desta guerra. E a tedes para nós? A temos para nós. Que dis? Entón, súbela aí, Alejandro. Súbela. Vou vos contando un pouco, como dixo Isma, esta canción, esta obertura, narra os sucesos ocurridos na batalla de 1812 no que se enfrentou o exército de Napoleón contra o pobo ruso. Entón vou vos contando un pouco porque Pobo imperio. ten unha cousa moi interesante. O gran pobo ruso. Bueno, calquer cousa, a música ten unha cousa maravillosa, que a música fádase moito que sirve para contar historias. Moitas veces dicen máis nun sentido máis nostálxico, como cada un que escoita unha canción a entende como que se recorda refire. historias Sí. vividas. Pero neste caso é literal. Xa que vou ir contando ahora a historia da batalla de 1812 é paralela aos pasaxes e os motivos que van ocorrendo ao longo da canción. Entón, vou vos contando. En xuño de 1812 o exército francés cruza o río Niemen para ir a Rusia. Entón, a Igrexa ruso-ortodoxa é plenamente consciente de que non teñen suficientes personal no exército, ten un exército pobre e débil. Entón, pídenlle a todo o pobo ruso que acuda en masa á Igrexa para rezar pola victoria. Entón, por eso, o principio desta canción, agora que escoitamos en un cacho final, pero por eso o principio da canción sona como unha especie de himno religioso que simboliza como todo o pobo ruso foi Foron a as rezar igrexas. pola victoria. Sí, exacto. Sí, a rezar. Ah,
rezar, eu pensaba que iban con armas. Vale? No, foron a Iban rezar polo juntos, milagro claro. divino de que... Claro. A fe Para que loitar poderosísima, cando vamos. podes rezar? Totalmente, a fe é importantísimo. Bueno, entón Pero- por eso empeza a canción como moi suave, cun himno religioso. E a continuación, pouco a pouco, este himno vaise vindo arriba, vaise cobrando... Emocionando. Sí, vai cobrando tensións. Isto ven a ser un reflexo da forza bélica que vai vindo cada vez, a batalla está máis próxima, ata que desemboca nunha batalla na que os franceses salen victoriosos, isto ocorreu, e por eso, nese momento, na canción empeza a soar a Marsellesa, como un dos motivos. A Marsellesa, Sí, sí, un sí, das sí, cancións Marsellesa. máis propias de Francia. El O himno. himno. Claro, totalmente como... Máis propio. Sí. Seguimos. Pero Esa é recordemos que outra movida. non era só o exército francés que tiña un porrón de aliados, pero sigue, Sí, perdón. bueno. Sí, Vale, entón, neste momento o zar pide ao seu povo e sobre todo ao seu exército que resistan pola patria, pola madre Rusia, que resistan. Entón este verse reflexado en que empeza a soar tamén un motivo que empeza a sonar enfrentándose a Marsellesa con unha peza tradicional rusa. Pero a continuación a Marsellesa volve a soar, empezan como unha especie de combate entre o himno, A batallar. Que chulo. o sonido tradicional, o tema tradicional ruso de O Marsellesa. folk. Empezan cada vez a competir, a sonar máis forte, a verse arriba, simbolizando como os franceses van avanzando pouco a pouco hacia Moscú. Como unha rivalidade musical. Sí, exacto. Sí. Que Que chulo. coincide coa rivalidade que realmente había na guerra. porque Exacto. había- Que A historia coa bueno, música. Todo isto vai subindo arriba ata que chega un punto no que na historia é cando os franceses chegan a Moscú. Os rusos teñen que marchar todos, fuxir todos dos seus fogares e empeza a arder Moscú. En ese momento é cando chega ao cenit da canción, ao seu punto álxido, Sí. máis potente, e parece que está todo perdido. Pero nese momento empeza a sonar moi suave e moi pouco a pouco Ca- o himno religioso que estaba sonando ao principio. Isto representa que representase como un evento divino. O inverno ruso chegou ese ano especialmente forte e os soldados franceses non estaban preparados para enfrentarse a ese inverno. Entón, considerase como unha especie de acto divino como como o inverno acabou obligando aos franceses a fuxir de Rusia. Entón, nese momento sí que empeza a verse arriba todo o exército ruso, empeza a sonar máis forte cada vez o propio sonido, a propia canción propia de Rusia. Dios, vale. A ver, Martín, volve tranquilo, a non empezar. pasa nada. Entendimos. Estamos todos ben. Sí, Rusia vense arriba, os franceses escapan. Os cañóns dos exército francés quedase encallados no xeo, de tal forma que o exército ruso utiliza os propios cañóns franceses para disparar contra o exército francés. Que isto ben reflexado Exacto. Nos cañóns. Ese na é maravilloso. canción, que Esta está canción- tocada con cañóns de verdad. Esta canción representa o fragmento que acabamos de escoitar, non sei se vos fixachedes, representarse directo con cañóns militares reais, pero básicamente que a percusión da parte final a percusión da parte final desta obra esfaise con cañóns porque Madre mía. representa isto. Entón a canción acaba así, nun virse arriba tremendo en que soa os cañóns de guerra, a percusión tamén das campás de igrexa, e así acaba a obertura 1812 coa victoria rusa sobre os franceses. Non No, nos no, defrauda. Non jugaba. escatimou en instrumentos. Non dá perso. Que grande, el Tchaikovsky. Tchaikovsky. Tchaikovsky, sí. Que grande. Tchaikovsky. É a ruso. Era ruso, ruso, sí. ruso. É moito. Bastante. Ai, que interesante. Bueno, Jorge, tes algo que... Sí, teño. Tamén veño a falar do 1812 porque, como decimos, foi un gran ano, pero bueno, Martín falou da parte do norte, eu vou falar un pouco máis dun país un pouco máis do sur. Concretamente, o noso país, vou falar de España. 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 Sente como te Porque- reventa a boca, como explota. España. España, é moi bonito. Que bonito. Galicia non é máis. España. España soa moi ben. Pois 1812 foi un moi bo ano para España porque, seguro que o sabedes, pero é o ano da promulgación da primeira Da Constitución Constitución. española. Uy, la Pepa, bueno. A Pepa, La que tamén, Pepa. que tamén explota na boca. La Pepa. Pepa. Viva la Pepa. Madre mía. Pepa explota incluso máis que España. Porque ten máis pés. Vale, a ver, Pero sí. España tiene Bueno. más Fuerza. Ten máis forza, Sí. sí. España máis grande. el sentimiento. coño. Bueno, a ver, sigamos. Vamos a calmarnos un Jorge, pouco. veña, ti Sí, podes. bueno, a Pepa debe o seu nome a que pois foi promulgada o 19 de marzo
que é o día de San José, Ujú. pois San José, José Pepe, pois Claro, puxeronlle o meu un abuelo. apodo cariñoso Pepa, pois non sei, quedou ali. E por que de muller? Bueno, la Constitución, vale. Sí, a Constitución é femenino, pois Claro. supoño que sería por eso. Pepe. A Constitución foi convocada un pouco de estranxis porque España, da coincidencia que estaba tamén en guerra co exército de Napoleón. Que nos fixo 13-14, Sí, Napoleón pero que aí. pasou? Napoleón aquí fixo Totalmente. un erro fatal porque ao mesmo tempo que estaban en guerra con España, mandou con España, pero sí, Así, sí. mandou tropas ao norte, a Rusia. Que pasa? Que tivo que mandar un montón de tropas a Rusia porque Rusia é moi grande. Para o final acabar perdendo. Quedouse sin tropas en España e resultou pois nun desastre para Napoleón, que perdeu a batalla en Rusia e perdeu a batalla en España. Napoleón flipado, tío. Napoleón era un pouco flipado, sí. Sí. Quería todo e non tivo nada, non? Sí. Vale. Como moitos. Esa estaría, esa A era esa historia é estaría. esa era a cíclica. historia. Un gran ano. Gran Bueno, ano. graciñas, chicos. A vos. De nada. Grazas. Chao. Hasta a semana Chao. que ven. Así que suma